Esta casa de aquí? Empadronamiento, é o noso empadronamiento. E onde estás empadroado? Estamos empadroados onde vivíamos hasta que lle deixamos esta casa a estos compañeros que era compañero de clase de meu fillo. As casas donde vivides vos e onde viven eles están pegadas, sodes veciños. Efectivamente. Ahora xa, o que vou a facer, se me van a denunciar e van a facer o que quera, pois eu xa desde eu estou en folga de fame. Mira, nos están grabando. Cos móviles, están todo o día así. A min están grabándome, mira, pola... Canto levades pagado de facturas deles? Pois eso, ao principio. Chega un momento que faz así, o sea, non queres ni mirar. Canto tempo vai seguir a folga de fame de tua nai? Ata que marche. Bueno, pois xa vedes o que está pasando aí en Mos. Pilar, esa veciña, di que leva 4 días en folga de fame, di que está completamente desesperada porque dende hai 1 ano e medio ten uns ocupas na súa propiedade familiar. A súa propiedade consta de 2 casas que están prácticamente pegadas, nunha delas vive Pilar e a súa familia e na outra pois están estes ocupas. Entón, ante a desesperación, Pilar decidiu ocupar unha parte desa casa ocupada, que é propiedade súa. Pero claro, de onde viñeron estes ocupas? Pois resulta que é unha familia medianamente coñecida deles que precisaba axuda nun momento dado e eles, pois, dixeronlle, deixámosvos esta propiedade para que estedes aquí, é unha familia. E claro, era por un tempo limitado, pero esa xente, ao parecer, segundo Pilar e a súa familia, pois, quedou máis da conta, siguen ali, na casa, non queren marchar e din que cada vez pois, que se poñen máis agresivos e máis. Pilar asegura que xusto onte estes ocupas a ameazaron. A cousa ia ser para un mes e ao final xa vai máis de ano e medio. Bueno, en Hora Galega estivemos indagando, estivemos investigando sobre este caso e podemos confirmar que, atención, existen denuncias cruzadas entre Pilar e a quen acusa de ocupas. Que serían un total de 5 persoas, un matrimonio, o seu fillo e tamén os avós deste rapaz. Bueno, moita atención, a verdade é que Pilar di que esa casa está xa chea de sucidade, que ten un olor nauseabundo e por iso cheira, e que non pode aguantar ni sequera ela ali máis de 1 hora. Por iso decidiu sair e poñerse co seu coche no porche da casa a esperar os ocupas. Di que non lles vai dar descanso. Javier, estamos aquí nesta finca, que esta finca ten varias edificacións. Efectivamente. Estamos empadroados onde vivíamos hasta que lle deixamos esta casa a estos compañeros que era compañero de clase de meu fillo. E chegamos un bon día aquí nun verano, bueno, en varias ocasións, e nos encontramos que estos señores tiñan montado uns caterings aquí de 100, 200 personas, e a máis, estos señores vemos que teñen 2 pisos inmensos nun edificio en Redondela, na rúa Catapeixe, que pois falamos co presidente da comunidade ahora, e nos explicou que esta señora era presidenta da comunidade e ella estafou entre 15 a 20.000 euros. Pilar, como estás? Pois bastante mal, pero bueno, aquí loitando. Estás censada nesta vivenda. Sí, claro. Nos ya prestamos por unhos días ou un mes. O pasado ese mes nos dixeron, mira, como eu teño cáncer e meus pais teñen Alzheimer, podíamos quedar en Navidad. O que pasa, que pasou a Navidad e dixe, mira, non podemos seguir así. Ahora xa, o que vou a facer, se me van a denunciar e van a facer o que quera, pois eu xa desde eu estou en folga de fame. Non se pode estar dentro da dependencia porque teñen canarios, ratóns, donde cociñan, donde tal, como eles ocuparon a casa, se nos ocupamos o que nos ocupamos, parece que nos cometemos un delito. Javier, tienes o fillo de Pilar, ti fuches o da idea de prestarlles esta casa. Si, eu dixenlle a miña nai, mira, que Pedro quedou na calle, podemos axudarles de alguna maneira. O día seguinte xa chamou a súa nai chorando, o máis grande, montou un numerito tremendo. Eu lles convencín de traelos por aquí e agora non hai maneira de sacalos. E xa iban a vir aquí a desocupar a casa. E dixen a meu marido, por favor, espera un pouquiño máis, déixame que fale con ela para ver se podo conseguir que se marche. Porque de verdad que son tan tonta que a mí me facía dano que viñera os ocupa. Mira, nos están grabando. Onde os ves? Cos móviles, están todo o día así. A min están grabándome, mira, pola... Mira, si queredes falar con nos, a nos encantaría non saber a vosa versión, si queredes falar. Acabamos de chamar ao timbre, pero non nos abren. Foi o que pasou onte. Eu estaba con unha amiga que viño a axudarme con unhas cousas de clase e escoitei uns gritos e dixen, vou para baixo.
Entón o que fixen foi agarrar a miña nai e cando a agarrei, viño a señora, empezou, me arañou así, toda a man, e despois me empezou a manotazos. Canto tempo vai seguir a folga de fame de tua nai? Ata que marchen. Eu non sei que vai pasar. Eles salían pola ventana coas comidas, e me fan cortes de manga, e ríense de mí, me dixeron que oxalá que morra pronto. Canto levades pagado de facturas deles? Pois iso ao principio. Chega un momento que faz así, xa non queres ni mirar. Eu penso que xa que estamos aí ao lado, podes timbrar e decir, mira, Pilar, canto é de luz, canto é de agua. Eso nunca se produxe na vida.